Falece un home en Maside o ser alcanzado por un tren de mercadorías. Os sete traballadores do Centro de Saúde de Rivadavia que utilizaron as mascarillas defectuosas enviadas por o goberno dan negativo na prova do coronavirus. Os veciños da Rúa Evaristo Bamonde e a Avenida de Compostela do Carballiño queixanse das continuas inundacións. Boa noite, comezamos cun suceso. Falece un home en Maside o ser alcanzado por un tren de mercadorías. O accidente tivo lugar sobre as 5 desta tarde na entrada do túnel da vía a altura do kilómetro 274 segundo chegaba o tren de Endeurense. Interviñeron ademais do personal sanitario de Mercencias e do Adif, os bombeiros do Carballiño Ribeiro e os asentes da Guardia Civil. Do falecido un home de mediana idade ainda está por determinarse a súa identidade e as causas do accidente. O sete traballadores do Centro de Saúde de Rivadavia que utilizaron as mascarillas defectuosas enviadas por o Goberno dan negativo na proba de coronavirus. O Centro de Saúde do Carballiño non recibiu ningunha mascarilla desta partida defectuosa. A área sanitaria de Ourense, Berín e o Balco de Valdehorras Completou este sábado o primeiro cribado sistemático de posibles infeccións por COVID-19 mediante tests rápidos de anticorpos aos 1313 profesionais desta área sanitaria que empregaron as máscaras defectuosas enviadas polo Ministerio de Sanidade e que permitiron desvelar 28 casos positivos asintomáticos. A distribución deste tipo de equipos fixose de xeito centralizado por parte do Ministerio de Sanidad as distintas comunidades autónomas que, a súa vez, as distribuíron os distintos centros sanitarios. No caso da área sanitaria de Urense, Berín e o Barco de Valdeorras, o número de máscaras recibidas desta marca de modelo foi de 3.800, das cales foron retiradas e substituídas un total de 2.457. Entón, 1.343 máscaras non foron recuperadas o que motivou esta actuación preventiva sistemática. Os 28 profesionais con resultados positivos no test indicouselles illamento domiciliario baixo seguimento. O Concello do Carballiño abre as súas instalacións despois dos traballos de desinfección, mentre o segundo traballador do Concello do Carballiño que amosa síntomas de coronavirus está a espera dos resultados da prova. Despois de que o pasado mércores pola tarde o Concello emitise nun comunicado que un traballador municipal dera positivo na prova do coronavirus, O protocolo para o resto da plantilla é de facer cuarentena na casa se teñen síntomas asociados ao coronavirus. Esa é a forma de proceder, segundo informa o Concelleiro de Persoas e Seguridade Manuel Sotelo, que marca o Sergas. E por iso, por este protocolo, esa segunda persoa permanece illada no seu domicilio agora xa a espera de que lle dean os resultados do test do coronavirus. Todas as persoas que teñan comezo de fiebre ou subida de fiebre ou dolor de cabeza ou tal, iso non quere dicir que xa vai automáticamente ser un positivo de, de coronavirus. O procedimento que se siguen estes casos, cando unha persona ten subida de fiebre ou que dixen dolor de cabeza ou tal, o primeiro que ten que fazer é chamar o teléfono 900-400-116 e ali xa indicarán o procedimento que ten que fazer. Primeiro xa terá que se aislar e a partir dai xa irán controlando xa irán controlando os médicos por teléfono como evoluciona a cousa. E senón hai outra opción, ir ao médico de cabeceira, comentarlle a situación de que está ou como está de salud e ao médico tamén xa te sabe como ten a actuar. Son as únicas formas que hai para poder chegar ao caso a facer os, os test e pois, se dar positivo ou negativo. Son as únicas formas, repito, son as únicas formas. E non hai que alarmarse. Son cousas que a partir de agora pode, pode pasar a calquera e o que teñen que facer o protocolo é o máis importante. Aislarse é, e, non poder salir da clase, claro, porque pouco importa que lle den o positivo ou tal ou que este con fiebre e que pase de toda que salga a calle. Entón, o máis importante é tan pronto como alguén note se é empleado do Concello ou non é subido de fiebre, dolor de cabeza, o tal, chamar o teléfono. En o teléfono se lleva a decir un médico ou un enfermero ou alguén como ten que actuar. Se non é o teléfono, médico de cabeceira, e é casi o mesmo protocolo. É nada máis. E non hai outra forma de facer os test. Eu aclaro isto porque, olle, a xente está toda preocupada, porque dice, non, é porque tiñen que facer todos os empleados do Concello os test. Se si por parte do Concello, se si se pudera facer, non, podíamoslo facer pero que iso está totalmente eh, non é que estea prohibido, hai un protocolo e o protocolo sale desde os médicos tanto por teléfono como médico de cabeceira é para que dar a cousa aclarada e, o normal é que sería así porque senón, se nos guiamos por iso estaríamos facendo tres casi todos os días entón, primeiro paso, repito, é chamar por teléfono segundo paso o avisar a empresa ben se o concello ou a outra empresa estou falando un tema xeral e pois, a partir de aí o máis importante aislarse e a ver como evoluciona a cousa É bueno, é pouco máis, que bueno, é un dicir un pouco máis. É ter paciencia, e isto, repito, é unha cousa que non hai que alarmarse, tranquilidade, paciencia, é nada máis, é importante, guantes e mascarilla, é podendo ser non salir da casa, é nada máis. Lembramos que, dende que se procedeu a total desinfección das instalacións do Concello e de Servizos Sociais, a pasadas semanas, durante os oves e o venres, os veciños que necesiten ir agora ao Concello para realizar calquera xestión urxente terán que facelo con mascarilla e luvas. Este material está na entrada do Concello para a súa utilización. O Parque Móvil do Carballiño, Boborás e San Cristóbo de Cea recibiron este sábado unha desinfección integral co gas ozono. Este sábado pola mañá, os vehículos municipais que se empregan para as tarefas propias desta crise sanitaria, así como os vehículos do Parque de Bombeiros do Carballiño Ribeiro, os de Protección Civil e os das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado, foron desinfectados mediante ozono para unha maior seguridade. O servizo provincial de emerxencias de Ourense implementou un punto de desinfección nas cabeceiras de comarca. Así entón, a desinfección realizouse na sede do Grupo Municipal de Emerxencias e de Protección Civil, que se atopa aquí no Carballiño, na esplanada da estación do ADIF onde se achegaron efectivos tanto do Carballiño como de Boborás e de CEA. Todos os coches porque os venimos a desinfectar con a zona, que parece ser que é o desinfectante mellor que existe. Pois pues nós aquí vimos a desinfectar os coches, porque como andamos así polos pueblos, vimos aquí a Protección Civil do Carballiño a desinfectar os coches de Protección Civil e os do Ayuntamiento do Concello de Boborás. Bueno, durante o día do Benres a tarde e eh, hoxe a mañá, a través dunha máquina cedida, eh, un xenerador do zono cedido polo a xefatura provincial de Protección Civil, estás a desinfectar os vehículos todos da, da comarca do Carballiño, de Protección Civil, de Policía Local e Garra Civil. Eh, esta máquina vai estar eh, todas as semanas nunha, nun, nunha comarca para desinfectar os vehículos todos. Eh, oxe, sábado tocou aquí en Carballiño. Esta máquina, pois, é un generador do zono, eh, fai, eh, produce este gas o ozono que é un, un biocida e un, eh, un oxidante, un oxidante eh, no que rompe as partículas do COVID-19 eh, axuda eh, a, a desinfección en sitios onde manualmente é difícil, é, é difícil entrar. Os bombeiros emitiron un comunicado nas redes sociais para agradecer á empresa Inforsonic o seu labor desinteresado de desinfección con ozono da súa dotación de vehículos. Din que esta tecnoloxía con gas ozono é un dos mellores métodos de desinfección e foi usado con anterioridade noutros parques de bombeiros ou corpos de seguridade. Nesta ocasión, os traballos de desinfección foron realizados por unha empresa privada, pero o Concello do Carballiño vende anunciar a adquisición dun senerador de ozono para os vindeiros traballos. Iso contribuirá a mellorar a desinfección de vehículos durante o estado de alarma. De parte da Jefatura de Provincial, deixaronos unha máquina de ozono para desinfectar coches, tanto da Protección Civil como da Protección Local. O a sea, Protección Civil é toda a comarca, E tamén aproveitamos, tamén lle damos o de os coches da policía local. Así é todo, o Concello, tamén xa pa semana, fixemos unha compra dunha máquina deste mesmo as características, xa, xa en propiedade do Concello para fazer estas cousas diariamente, e calquera outra dependencia de departamento do Concello onde faga falta, que nos vai, moi, que nos vai vivir moi ben para pa prevenir calquera cousa de infección ou, ou algo parecido. O Concello de Masí deben de adquirir un lote de 1.000 mascarillas que se unen ás adquiridas a semana pasada outras 1.500 unidades. Un total de 2.500 unidades se suman ás mascarillas solidarias que dende o Concello se estiveron a repartir por todo o Concello os colectivos de risco. O objetivo desta compra é dotar a toda a veciñanza con este material de protección. O material será repartido polo Concello nos propios domicilios dos veciños, de maneira ordenada, por parroquias e comezando por aquelas persoas máis vulnerables. O Concello rogalle a todos os seus veciños que manteñan as medidas de protección indicadas polas autoridades sanitarias en todo momento e que se absteñan de sair ás rúas facendo os menos traslados posibles Y mantendo siempre a distancia social. Espacio Común de Peñor reitera ausencia en adquisición de máscaras de protección contra COVID-19. Din, que hace hay dos semanas que este partido remitía un escrito al alcalde de Piñor, José Luis González, no que pedía a compra de 4.000 mascarillas para repartir entre a población. Informa ahora en Espazo común de Piñor de que recibieron a contestación do alcalde, na que Din prácticamente imposible o suministro de mascarillas en este momento. Espacio común, le pide nuevamente al alcalde que faga esa adquisición. porque di que non son tan caras como explica o alcalde nese escrito de resposta. Espazo Común púsose en contacto con outros alcaldes da comarca que xa mercaron mascarillas para a poboación e que, como vemos, tamén as están xa repartindo, elles preguntaron polos prezos. Segundo, lles dixeron, van entre os 60 céntimos e entre un euro con 60 céntimos, algo que está bastante lonxe dos 4 euros con 85 céntimos que o alcalde de Piñor lles indicaba como presuposto medio. Así pois, insistenlle na importancia e na ausencia de que proceda a adquisición das máscaras de protección fronte ao COVID-19 e a reparta entre a toda a poboación sen máis demoras. Por iso nos puxamos de novo en contacto con el, para que dende ese ánimo de colaboración que é necesario pois nestas circunstancias, decirlle que ante súa resposta nos puxámonos en contacto con varios alcaldes da comarca e mesmo da provincia que si sí están repartindo as máscaras entre a poboación para preguntarlles como fixeran. Dignos que máis alá das lóxicas, dos lóxicos retrasos dadas as circunstancias, pero que non tiveron moitas dificultades para mercar mascarillas. E en cantos precios, pois hai certa variedade. Dignos que unos en torno a 1,60 0,60 céntimos por mascarillas e outros en torno a 1,60 por mascarillas. Nos tamén sabemos de algún máis, non directamente que nos dixera él, pero sin outros sitios que as compraron en torno a 2 euros. É dicir, bastante longe dos 4,85 que nos di o alcalde. Por iso é polo que nos lle decimos que non nos conformamos coa súa resposta, que se outros alcaldes o fixeron e a están repartindo as entras da poboación, no Concello de Piñor tamén se pode facer. Por iso é polo que lle pedimos que é unha cuestión esta importante e urgente e que o faga o antes posible, porque sin dúbida esta é a mellor inversión que pode facer o Concello neste momento, a saúde de todos nós. A Xunta de Goberno do Concello de Rivadavia aproba un borrador de plan para reactivación do tecido empresarial e comercial de Rivadavia. A intención do Goberno Municipal de Rivadavia é a que de que este documento se xa un documento aberto e participativo que recolla o maior número de achegas das diferentes partes implicadas nesta tarefa de reactivación de actividade e por iso está aberto a que os interesados poidan realizar Achegas e modificacións durante o prazo dun mes, no que estará publicado na web do concello. de medidas de apoyo al comercio, apoyos autónomos, apoyo a las empresas y también contemplando la posibilidad de dar ayudas para evitar eh, que existan problemas de familias en riesgo de exclusión social. Estamos a trabajar en un plan ambicioso, un plan que queremos que llegue a todos estos ámbitos y que también de algún seito tenemos que conjugar con otras ayudas que vengan procediendo de otras administraciones, como puede ser Junta de Galicia y Gobierno de Estado. Por eso estamos también atentos a, todo, a todas as medidas que se van implementando en destas outras administracións para, de algún xeito, unha vez que este panorama este definido, o Concello como administración máis próxima ao cidadán pois complemente estas axudas para conseguir dar unha cobertura integral a todas as necesidades económicas da nosa cidadanía. O Concello de Rivadavia reforza as políticas de carácter social. O Concello puso a disposición dos veciños un teléfono de servizos sociais para atender calquera necesidade. O Concello fai un acompañamento dos maiores eh, desta vila para sudarlles no que precisen tamén todo o que ten que ver co ámbito das políticas de carácter social. En ese sentido, pois temos a disposición da cidadanía eh, un teléfono de atención a través dos servizos sociais, unha atención permanente e ofrecemos servizos como acompañamento de personas maiores, é decir, conversa con eles para ver como se atopan. Ofrecemos tamén eh, servizo para levar a compra, compra de, de alimentos, de medicamentos a personas que pola súa circunstancias, porque teñen problemas de movilidade ou ben porque son persoas maiores que viven soas si e non queren sair á rúa, pois nos, nos lle levamos eh, os medicamentos e, as, e os alimentos ás súas casas. Persoal do GES de Rivadavia achegalles alimentos e medicinas os maiores ou veciños en risco de contagio o seu propio domicilio. Asuntos sociales, se si hai algunha persona afectada ou solo que sea a persona maior que non, teñe, que non debe salir da casa e todo eso, pois pues colaboramos eles en medida que se si hai que acercar de comida a casa, eso fai no xa eh, Ademais do GES, temos un, unha serie de voluntarios de protección civil que os vamos chamando pouco a pouco para non aclomerar demasiada xente e darnos relevos, que a súa tarea non é diaria, hai unha serie de días a semana, pois iría levar eh, esa, esa, esas comidas ás casas, inda que eh, de momento está facendo solo o GES esta área. Por outra banda, voluntarios de Protección Civil e OGES levan a cabo tarefas de reparto de material escolar aos alumnos desta vila. Nos colexios, por exemplo, para o reparto de material didático, escolar e eh, eh, todo isto, si está facendo Protección Civil en colaboración co OGES, porque son ser moitas suelen ser moitas partidas de paquetes e eh, eh para toda a comarca, eh, colaboran con, con OSCO, pois pues é o mesmo que botamos unha mão tamén de, de ges de avión, se é algún é da zona de avión, ou de Carballeda, se é de Carballeda, ou de Carballiño, se é da zona de Carballiño. Entón, repartimos así para que non haxa tampoco demasiada xente na calle neste momento. O alcalde de Rivadavia destaca tamén o traballo do persoal da Casa da Cultura na impresión e reparto de apuntes aos estudantes. No caso dos nenos de Educación Infantil e Primaria, en colaboración co CEI Plurilingüe, estamos lle facendo chegar aos nenos e nenas todo o material que os profesores nos piden que lle fagamos chegar, que os profesores titores nos piden que lle fagamos chegar os alumnos de cada grupo, ou a dirección do centro nos prepara os lotes de material, nos los traen o concello e nos dende o concello, repartimos a través do Voluntariado de Protección Civil aos domicilios a todos estes nenos e nenas o material que necesitan para continuar os seus estudos. E puxemos para os mozos e mozas máis maiores a súa disposición un servizo de impresión de documentos, impresión de apuntes e entrega en domicilio destes apuntes, porque todos somos conscientes de que en este momento pois non existe, non están abertos os servizos de repografía e, e hai moita xente que non ten unha impresora na casa e, e os, os mozos pois necesitan continuar cos seus estudos, necesitan estudar, eso para non ser algo fundamental, porque coa educación estamos formando os cidadáns do futuro. Entón, nos o que fixemos foi poñer a súa disposición un correo electrónico, o correo electrónico da Casa da Cultura, Casa Cultura para que aí nos entreguen o material que queren que imprimamos, nos o imprimimos na Casa da Cultura, totalmente de balde, e posteriormente ese material levamos aos domicilios de cada unha destas persoas para que poidan continuar cos seus estudos. O Concello do Carballiño traballa cos centros educativos facilitando o servizo de traslado de libros escolares e documentos aos domicilios dos alumnos. O Concello do Carballiño colabora coa dirección dos distintos centros educativos facilitando este traslado de libros escolares dende os colexios aos domicilios dos alumnos e tamén están a realizar o Servizo de Reprografía para fotocopiar apuntes e traballos escolares. O transporte dos libros lévase a cabo a través dos integrantes de Protección Civil e o Servizo de Reprografía aténdese a través de personal do Concello e son os pais ou titores os que se encargan de recoller estas fotocopias. O Servizo que o Concello puso en marcha hai dúas semanas co objetivo de dar así cobertura ás as direccións dos centros intensificouse estes últimos días e estarán operativos mentres dure o confinamento. Os veciños da Rúa Evaristo Bamonde e a Avenida de Compostela queixanse das continuas inundacións. Din que unha vez máis, a Vila do Carballiño viuse logada por unha tormenta nunca vista nin sufrida nestas terras unha desas de tormentas que din que serven para que os políticos sustifiquen as inundacións das rúas Evaristo Bamonde e Avenida de Compostela, ainda que no resto das rúas do Carballiño non sufran este problema. Que isan do labor dos políticos, da escasa e deficiente planificación urbanística nas zonas edificadas, as que non se dotou de sumidoiros pluviais e residuais suficientes e ben diferenciados a unha cota aceitada. Consideran ademais que en plena crise do coronavirus, co Concello desinfectando lugares comuns, non é hixiénico que a Rúa Evaristo Bamonde, onde ademais hai un supermercado, se enche de augas fecais cada vez que hai unha tormenta e con posible carga viral do coronavirus nesas augas. Os veciños da Rúa Evaristo Bamonde critican que en 39 anos nunca tiveron un problema ata o remate das obras de acondicionamento do entorno da Veracruz. Rematan no seu comunicado dicindo que isto non é unha tormenta, isto é un tormento cargado de virus. E máis queixas de veciños neste caso dos usuarios do banco. Máis de 20 persoas agardaban esta mañá para ser atendidas nunha sucursal da Praza dos Irmáns Prieto do Carballiño. Divididos en varias colas, os veciños agardaban a súa quenda para ser atendidos. Só so poden facelo os luns e os sobes. Os clientes deste banco queixanse da perda de tempo que lle supón que o banco de este servizo tan escaso. D -d -d Digo que isto que non podía ser, porque mira que colas hai, e só dous días á semana, vexo moi pouco. Porque non é só o estar esperando, é que hai xentinha que se cansa de estar aquí de pé tanto tempo e iso é unha pena, que devían abrir algo máis. Eu non sei, se non ter máis xente aí, isto, a verdade que, non sei. Eu xa viñen, xa viñen por dúas veces e tuven que me volver para a casa porque xa cerraban, non, non, non pode ser informan que noutras jornadas a cola chegaba ata o Parque Infantil da Alameda. Entenden a dificultade da situación, pero alegan que noutros bancos atenden todos os días e eles non poden perder tanto tempo para facer sexcións que na maioría dos casos son urxentes e non poden facelas vía online. Es que non me parece moi normal que se formen estas colas aquí e que el banco solo trabaje lunes e jueves, porque os demás bancos están trabajando todos os días No tienen esas colas y aquí ya a veces forman dos colas. Y, y bueno, yo creo que la información ya está muy clara, ¿sabes? Si llamas por teléfono, tampoco te atienden y no sé, yo creo que deberían trabajar todos los días, como las demás personas. Bueno, como las demás personas que están trabajando, vamos. O sea, esto es algo esencial también. Y tampoco creo que se ríen mucho atendiendo ahí a los clientes porque si tienen las mamparas y todo, o sea, las pantallas, pues tampoco sería mucho problema, digo yo. Deixamos polo de agora esas fortes tormentas e saraibas que houve este pasado domingo no Carballiño e noutros concellos da nosa contorna, pero ainda non deixamos a choiva. Para mañá martes temos tamén probabilidades de precipitacións, iso sí, soamente pola mañá, a tarde estará algo máis despesada con intervalos nubosos. As temperaturas máximas suben liseiramente ata os 18 graus e as mínimas baixan ata os 7 graus de temperatura. En Rivadavia o tempo será moi similar, probabilidades de precipitacións pero aínda máis febles que no Carballiño mañá pola mañá, pero a primeira hora. O resto do día irá pouco a pouco despesando ata ter unha tarde aínda que con ceos, eh con intervalos nubosos con algo de sol. As temperaturas tamén suben, as máximas ata os 20 graus e as mínimas manteranse entre os 9 e os 10 graus de temperatura. Chegamos así ao final deste informativo. O remate deste programa ofreceremos un novo programa para ter en conta, neste caso, co psicólogo do Carballiño José Manuel Fariñas. E, xa saben, se queren tener máis información, poden achegarse á página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa noite.